Sen dúbida, tratábase dunha das maiores demandas dos diferentes gobernos municipais que durante estes anos pasaron pola alcaldía boirense, que por unha ou outra razón nunca chegaba a executarse. Segundo o alcalde Xoán Xosé Dieste, a actuación verase finalmente cumprida o ano que ven, grazas á aportación do goberno autonómico. Nos presupostos de 2018 inclúese unha partida inicial de 1,7 millóns de euros, dos preto dos 7 nos que está presupostado o proxecto. O presuposto inicial conxunto son máis de 7 millóns de euros, é o presuposto inicial sobre o que se está traballando, e ora hai unha partida de preto de 1.800.000 euros para este ano. O proxecto xa está realizado, está en fase de iniciar a licitación, por eso se dota esta partida presupuestaria. Esperamos, o objetivo é iniciarlo neste ano 2018, por lo tanto é inminente dentro do que son os plazos administrativos. Eu tamén vexo cumprido un compromiso tamén electoral, que eu comprometime a conseguir os pantaláns para mariscadores, os pantaláns para os bateiros. Feliz de que se cumpla este objetivo tan importante para a economía de Boiro. Dieste destacou a importancia desta obra, dado o peso do sector bateeiro na localidade, e a importancia tamén da actuación, de cara á reordenación dos espazos portuarios. Por un sector que é unha das principales fuentes de riqueza de Boiro, porque o mexillón é o produto rei extractivo de Boiro, unha das principales actividades económicas do noso concello, xunto que a conserva, a pesca e o marisqueo, o sector servicios, por lo tanto ven a solucionar moitísimos problemas. Un dos problemas é o da ordenación do porto, onde todos teñan un espacio seguro para traballar, para manejar e mover os barcos, unha seguridade tamén e facilidades para a hora de descargar e desembarcar o que é o cultivo do mexillón, por tanto tamén ten unha finalidade de operatividade comercial, e despois o que é a modernización e finalización do proxecto, non? Modernizar e actualizar unhas instalaciones e poñernos no siglo XXI, que é o que se merece a actividade do cultivo do mexillón en Cabo de Cruz. A actuación sumarase a outras importantes melloras xa realizadas ou que están a piques de rematar, como é o caso da instalación dos pantaláns para embarcacións marisqueiras, no que se investiron uns 700.000 euros, ou diversas obras de conservación e mantemento na esplanada portuaria, por valor de máis de 40.000.